Que tal, como están? Benvidos. Chegamos a ese momento de repasar o que foi máis destacado nesta semana que acaba de rematar unha semana na que tivemos que falar moito de cifras, de cartos, porque coñecemos o informe económico da Catedral, o informe económico do ano 2014 presentado pola Fundación Catedral. Tamén o goberno local explicou polo miúdo como se vai desenvolver esa renda social que xa tiña anunciada dende a aprobación dos orzamentos para este 2015 e de cifras seguimos a falar tamén porque coñecemos estes días os datos do paro do mes de febreiro e tamén o número de peregrinos que chegaron o mes pasado aquí, a Compostela. Estas son só algúnas das novas máis destacadas nunha semana na que tamén xa se produciu algún acto por mor do Día da Muller. Imos con ese repaso. Dende o pasado Benres, en San Lázaro luce esta pedra que sinala o comezo das obras de ampliación da autoestrada AP9 entre as saídas do Milladoiro e Urense. No acto de colocación desa de primeira pedra estivo a ministra de Fomento, Ana Pastor, que destacou a importancia deste proxecto que mellorará considerablemente a conexión viaria nesta zona de Galicia. Lo que se quiere conseguir é mellorar a movilidade de todos os cidadanos da capital de Galicia e tamén de toda Galicia. En la capital gallega, en Santiago, circulan cada día más de 34.000 vehículos por la P9, en el tramo libre de peaje entre Santiago Norte y Santiago Sur. Este tramo soporta los tráficos de acceso a la ciudad desde los tres enlaces existentes en la P9, el tráfico de largo recorrido a lo largo del leiso atlántico y el incremento de tráfico que ha supuesto las conexiones con esas nuevas autovías autonómicas de Brión o de Pontevea. Por todo ello, se ha hecho imprescindible ampliar su capacidad en estos 8 kilómetros del tramo entre Santiago Norte y Santiago Sur. No acto, o presidente da Xunta Alberto Núñez Feijó quixo destacar a implicación dixo do Goberno Central con Galicia en materia de comunicacións. Este Goberno está respostando ás necesidades de Compostela, ampliando este canle que supón non só un tramo dunha autopista, supón a circunvalación dunha cidade enteira pero non unha circunvalación calquera. Supón dar saídas a autoestrada entre Ourense e Santiago. Dar saída a vía de alta capacidade entre o mar, é dicir, Noia Muros e Santiago. Suporá as conexións de Lugo en formato de autovía con Santiago. Pola súa parte, o alcalde de Santiago, Agustín Hernández, fixo referencia ás distintas actuacións que teñen que ver con esa ampliación da AP9 o enlace de SAR, o enlace orbital e o resto de actuacións que está nestes momentos impulsando o Ministerio de Fomento. Todas estas actuacións están previstas e orzamentadas en diferentes estados de tramitación. Por lo tanto, temos que felicitarnos polo impulso que, sin dúbida, está realizando o Ministerio de Fomento as derradeiras actuacións previstas no Plan Viario Comarcal da Zona de Influencia de Santiago de Compostela. O prazo establecido para a execución da ampliación da autoestrada é de 21 meses. O número de peregrinos que chegou en febreiro a Santiago aumentou un 59,2% fronte ao mesmo mes de 2014 ao pasar de 970 a 1.544 persoas, é dicir, 574 máis. A cifra chegase a registrada en febreiro do último ano santo celebrado no 2010, cando o número de camiñantes foi de 1.640. Concretamente, durante o segundo mes deste 2015, pola oficina do peregrino pasaron 593 mulleres e 951 homes. A pé chegaron o 95% dos camiñantes, mentre que o resto de peregrinos chegaron en bicicleta e unha persoa a cabalo. En canto a procedencia, os que máis nos visitan a través do Camiño de Santiago son de Andalucía, Madrid e Galicia, seguidos de Castela e León, Cataluña e Valencia. As palabras pronunciadas por Agustín Hernández na Convención do PP Galego indignan e moito o voceiro do PSOE. O alcalde falou dunha legislatura durísima e turbulenta culpando as protestas cidadas deses problemas, asegurando ademais que por momentos foron coaccionados no propio salón de plenos. Para Paco Reyes este discurso supón unha falta de respecto aos compostelans e solicita lle que pida perdón. Pois pues o que amose unha absoluta falta de talante democrático unha absoluta falta de respeto aos veciños e ás veciñas. Dende aquí, o Grupo Municipal do Partido Socialista lle dúas cousas a Agustín Hernández. A primeira, que pida perdón a, a cidadanía pola falta de respeto que amosa cas declaracións que ten feito. Reyes volveu falar da visita realizada ao Benres pola ministra Ana Pastor para poñer a primeira pedra da ampliación da P9. O voceiro socialista pediu menos fotos e titulares, menos actos electoralistas e máis defender de verdade a cidade. O Edil López cre cree que a titular de fomento ninguneou a Agustín Hernández o non facer ninguna referencia a súas peticións en canto ás obras. O número de parados registrados nas oficinas dos Servizos Públicos de Emprego de Galicia situouse en febreiro en 257.000 persoas, o que supón un descenso de 1.450 persoas en comparación con Xaneiro. Según os datos do Ministerio de Emprego na comarca de Santiago, os datos do paro deixan patente un novo resultado positivo no mes pasado. Nos sete municipios da Bisbarro o desemprego baixou en 113 persoas en comparación co mes anterior. En Compostela febreiro rematou con 49 parados menos, quedando a cifra total de desempregados en 8310 persoas, unha cifra que supón unha diminución do 0,59%. Os datos interanuais son para a concelleira de emprego, os que poden dar máis esperanza, xa que en comparación co 2014 hai 922 persoas menos no paro e se comparamos con 2014 ne, tiñamos 9.232 desempregados, é decir, 922 desempregados menos que no ano anterior. Con pois, pues, é eh, unha, unha situación mellor, tamén, por certo, sempre é mellorable, porque o desisable é que non, asa, eh, non se fale de paro, pero, bueno, é eh, o caso que parece que a situación vai se confirmando durante os últimos meses, tivemos sempre baixada do, do, do paro, creo que é importante que se vaya consolidando esa tendencia e sobre todo a cifra interanual é a máis interesante para nós porque nos está a dar un pouco a referencia do que está a correr. O grupo Cidades Patrimonio ten en marcha un programa pedagóxico no que rapaces das distintas urbes do grupo fan intercambios para que os nenos poidan coñecer un pouco máis outros puntos do mapa de España. É o caso dos 25 nenos do Colexio Misioneras de la Providencia de Salamanca que hoxe foron recibidos polo alcalde. Os rapaces estaban acompañados por outros tantos alumnos do Raíña Fabiola que nas vindeiras semanas visitarán a cidade de Castelá. Agustín Hernández deulle ben a benvida e animou a coñecer polo miúdo Compostela. Un convite que los nenos acogieron o pedaletras, ya que en un día y medio se pudieron comprobar el extenso patrimonio de la capital galega. Hemos ido a ver la catedral con un guía ahí ayer. También hemos ido a comer, a luter. Hemos ido viendo todas las calles y todo de Santiago. A mí lo que más me ha gustado ha sido la catedral porque es muy bonita y tiene muchas cosas. Aquí hay más cosas de la religión que en Salamanca. Unha profesora dos nenos salmantinos recoñecía estar encantada ca iniciativa do Grupo Cidades Patrimonio porque, ademais de coñecer outros lugares, os rapaces aprenden outras moitas cousas. É, é a primeira vez que o facemos e é unha maravilla, porque desde que salen de casa hasta que regresemos, Han pasado por muchas situaciones que no las han vivido nunca, ¿Eh? desde el, de cómo tienen que estar en el hotel, cómo deben hacer las cosas, eh, cómo deben de comportarse con otros compañeros, eh, el silencio que deben de guardar en algunos eh, lugares. Me parece que todo, todo, todo es muy enriquecedor para ellos. Y la edad de los niños es muy adecuada, mucho mejor que si tuvieran un par de años más. A iniciativa na súa segunda edición fará ademais que os nenos das distintas cidades interactúen entre eles. De feito, esta tarde fixeron unha xincana polo centro da cidade. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, quixo destacar hoxe durante a entrega dos premios Coopera Galicia de entidades locais a colaboración que cada vez máis se dá entre os concellos para optimizar os recursos, unha realidade que se reflicte no feito de que cada vez máis concellos concorren unidos ás axudas da Xunta, pero o mandatario autonómico os localismos están quedando atrás. Creo que ben vale a pena poñer en valor o que pensábamos fai tan un lustro en Galicia, do funcionamento das administracións públicas e o que pensamos cinco anos despois. Agora, o lógico é que os concellos se alíen. O lógico é que os concellos falen entre sí, que traballen conxuntamente e que ese traballo conxunto se concrete en actuacións coordinadas. Fomos que en, tamén de facer a única fusión que se fixo no Estado español durante moitos anos. E hoxe Oza Cesuras é un concello en Galicia, un único concello. Os proxectos distinguidos nestes premios coopera de entidades locais foron nesta ocasión pro Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, a Mancomunidade de Celanova e a Mancomunidade da Comarca de Ordes, cuxos concellos asociados neste último caso comparten un servizo de atención tempera. Isto vai dirigido a aquelas persoas, nenos e nenas de 0 a 6 anos e tamén abarcamos un poquinho máis que temos aos astros 12 anos con nenos con certa discapacidade. Vai dirigido a todos eles e tamén a súas familias e o seu entorno para poder evitar esos fracasos que escolares e para iso contamos que axuda como non do sistema sanitario, educación, educación, servizos sociales e de todos os sectores implicados que rendunda en beneficio de todos. Por iso que nos queremos, señor presidente, que hai que apoiar as mancomunidades, así o están a facer. Alberto Núñez Feijó afirmou que con estes premios se pon en valor o feito de que os concellos se alíen e xestionen de forma coordinada polo ben dos cidadáns. Francisco Domínguez asumiu o cargo de administrador da catedral en novembro de 2012 e hoxe foi el acompañado por Daniel Lorenzo, director da Fundación Catedral, e polo de Segundo Pérez, que fixo públicas as contas do 2014. A presentación deste informe económico do ano que rematou supón un exercicio de transparencia despois das últimas informacións coñecidas a raíz do xuizo polo roubo do Códice Calixtino. Así, nesta comparecencia aclarouse o plan estratégico 2013-2017 que ten como un dos seus eixos a profesionalización da xestión. en na catedral existe unha administración e un sistema de información interno e externo, digamos que funcionan exactamente igual que empresas bien gestionadas. E tamén había que diseñar procedimientos relativos ao control. En este sentido existen Unos sistemas de control interno que dirijo yo personalmente y existe también la eh, colaboración con una auditoría externa No ano 2014, a catedral ingresou 1.730.000 euros, maioritariamente grazas ás aportacións dos fieis, un 60%, e das vendas das tendas, un 24%. En canto aos gastos, ascenderon a algo máis dun 1.500.000 euros, dos que un 80% corresponden á liturxia, ao mantemento e á seguridade. O superávit fixouse así en 185.000 euros que se destinaron á conservación e restauración do templo. O objetivo da institución é lograr un equilibrio económico operativo. Se potenciaron as visitas turísticas con valor añadido que se implementaron en el año 2013. Se ha unha potenciación da imagen do museo. Se ha puesto en marcha un programa de amigos para obtener ingresos en la catedral e a potenciación De la eh, venta de las tiendas, digamos, en el entorno eh, también eh, de, eh, de la basílica. Además de ello, repito, hicimos un control exhaustivo de gastos. Era totalmente necesario porque la profesionalización nos iba a provocar un incremento del presupuesto de más de 400.000 euros. En canto ás obras de restauración desenvolvidas entre o 2013 e o 2014, o importe foi de 3.400.000 euros, destacando a actuación sobre a fachada e a balconada. Para estes traballos, a financiación obtida a través do superávit da catedral, as subvencións da xunta e do consorcio e os mecenazgos superou en 48.000 euros o previsto, cantidade que se investiu na redacción de novos proxectos e no pago de licenzas. O administrador da catedral asegurou que non había endevedamento e e que estaban pendentes de fixar o orzamento previsto para este 2015. O alcalde e o secretario xeral de Cultura presidieron o acto de descubrimento dunha placa conmemorativa na honra de Francisco Asorei na rúa tras de Santa Clara, onde o escultor tibera o seu obradoiro. Esta celebración foi grazas a un acordo unánime da corporación co que se pon fin o 125 aniversario do nacemento do Cambadés, que pasou boa parte do seu tempo en Compostela compromiso unánime da corporación e aproveitamos precisamente hoxe día 4 de marzo cando precisamente celebramos os 126 anos do seu nacemento que, que instalamos esta placa en cumprimento dese, dese compromiso, dese acordo unánime para lembrar pois unha persoa que significou moito para, para a arte Galega para Santiago e tamén para, para o Concello de Cambados e por iso a presenza do primeiro Teniente de Alcalde dese de Concello xunto cos familiares do, do escultor e tamén aos portavoces eh, tanto do BNH como do Partido Socialista que pois, eh, apoiaron xunto co Partido Popular esa proposta do Bloque Nacionalista Galego respecto de, da colocación desta de placa. Outros concelleiros da Corporación, representantes do Concello de Cambados e a familia do escultor tamén asistiron no acto. A súa neta dixo sentirse honrada por esta conmemoración que dá visibilidade a Xorei e a súa obra. É bueno, pues un, un halago porque hai moitísima gente para a que a Xorei é un desconocido Incluso, bueno, los propios vecinos de desta de zona, pues non saben que aquí tenía su su último taller, su taller definitivo. Entre outras esculturas que Asorreis realizou neste edificio de Santa Clara, cabe salientar a da figura do astrónomo Ramón María Llere do aviador Loriga en Lalín, as de Curros na Coruña ou a de San Francisco de Asís en Compostela. Precisamente esta última escultura foi rehabilitada polo consorcio no 2014. O Concello quere dar un paso adiante en materia social e faino cun novo programa de prestacións para as familias que máis o necesitan. Baixo nome Santiago Suma, o Goberno local saca adiante distintas axudas que complementan a outras prestacións que ofrecen as administracións. Con esta proposta, preténdese garantir as necesidades básicas dunha persoa o tempo que selles acompaña nun itinerario de inserción activa ata recobrar a normalidade económica. O itinerario de inclusión activa. Este é un aspecto esencial da estrategia. O objetivo non é a permanencia nunha situación de dependencia crónica das, das, prestacións públicas, sino en resolver as situacións de vulnerabilidade detectadas por medio da rehabilitación persoal, a estructuración familiar, a prevención de situacións de risco e a motivación e a orientación laboral. O novo programa ten o seu principal piar na chamada Renda de Solidariedade, unha axuda que non é compatible coa risga, pero sí con outras prestacións ou mesmo con algún ingreso. O obxectivo é cubrir as necesidades básicas dunha familia cunha axuda que irá dende os 339 euros ata os 718. A isto sumarase un complemento de 133 euros para aluguer ou hipoteca. Doutra banda están as axudas para afrontar situacións de risco, unhas prestacións que se poderían equiparar as antigas MAPIS e que cubrirían aspectos tan esenciais como manutención, aloxamento ou comedor escolar. Estas prestacións son todas compatibles con outras e tamén entre sí. Todas estas axudas son compatibles entre sí e, ademais, son compatibles con outros ingresos da familia beneficiaria, da renda de solidaridade, da risga, de subsidio de desemprego, de rendementos de traballo, sempre cando, obviamente, non superen os límites de recursos establecidos por cada unha delas. E, o límite de recursos para percibir as axudas que acabo de describir son superiores, e, é superior ao establecido para a renda de solidariedade e para a risga, precisamente para que máis persoas poidan ter acceso a estas axudas puntuais. O obxectivo deste paquete de axudas é servir de ponte mentre se agarda por outra prestación. As cifras irán dende os 454 euros para familias de máis de tres persoas no caso de manutención atos 972 por letras da hipoteca non pagadas. A isto hai que sumar as subvencións aos colectivos sociais cos que se traballará conjuntamente para dar solucións individuais. Isto en cartos tradúcese en algo máis de un millón e medio de euros dos que 600 mil irán para a renda de solidariedade, medio millón para axudas de risco e outro medio millón para as entidades sociais. Ainda que cedo para saber canta xente solicitará estas prestacións, o Concello calcula que poderían beneficiarse un milleiro de persoas. O programa estará en funcionamento a principios de verán. Entre novembro de 2011 e abril de 2014, la Bacolla perdeu medio millón de pasaxeiros. Ante esta cifra, o voceiro do PSOE cree que o Concello ten que poñerse mansa a obra. Paco Reyes considera que as rutas actuais son de temporada e, polo tanto, hai que aumentar a actividade. Neste senso, o Edil Socialista propón tres medidas concretas. A primeira pasaría por colaborar con Sá Carneiro. Unha cooperación con Sá Carneiro. O que hai que plantexar é a posibilidade de que entre Sá Carneiro e la Bacolla, atendendo a que as aerolinas cooperan nos dous aeroportos, se podan establecer Una, un sistema de cooperación que permitira, por exemplo, que aqueles viaxeros que arribaran a Sacarneiro, que arribaran ao Porto, que veñen a visitar a nosa cidade, non tiveran que voltar outra vez a Portugal para poder coller o avión e marchar os seus orixenes, senón que poideran quedar na nosa cidade, poideran pernoctar en Santiago de Compostela e poideran voltar dende la aos seus, as súas cidades de orixen. O voceiro do PSOE tamén considera imprescindible o cumprimento do plan estratégico da Xunta e poñer en marcha as lanzadeiras cas outras seis cidades galegas. Por último, Paco Reyes propón aumentar as conexións con Madrid e Barcelona para deste xeito ter máis enlaces internacionais. A Xunta de Goberno aprobou distintas obras de calado na sesión de hoxe. A primeira afectará a Rúa Carretas. Con orzamento de máis de 600.000 euros, os traballos darán resposta a unha bella demanda veciñal para converter esta rúa en peonil. Un prazo de execución de cinco meses. O proxecto ven a darlle resposta a unha bella demanda veciñal encaminada á peonalización da rúa, permitindo só o acceso aos residentes, mercadorías e servizos públicos, a Policía Local tamén, por suposto. Esta intervención foi aprobada por unanimidade por la Comisión Asesora do Patrimonio Histórico e pretende continuar coa transformación do ámbito da Rúa San Clemente, Trinidade e Carretas. Outra das obras importantes aprobadas xoxe é a referente ao ámbito de Santa Clara, o proxecto da continuidade os traballos que están agora en marcha na Almáciga, na zona de Basquiños. Esta nova actuación terá un orzamento de 750.000 euros e estarán en marcha no segundo semestre do ano. Pretende uns objetivos que son a reducción da velocidade dos vehículos, a reducción da calzada actual ata os 6,5 metros, a mellora da accesibilidade e fluidez pionil coa ampliación dos espazos para viandantes en eh, ese sen, ne, ne, senso eh, está prevista e está deseñada neste proxecto unha modificación eh, puntual eh, do trazado da rúa a altura do convento de Santa Clara para ampliar a, a beira rúa lóxicamente a beira, a beira rúa que está máis próxima ao, ao propio convento e polo tanto lóxicamente cambiar o eixo do propio da propia, da propia, do propio vial Doutra banda, deu luz verde os traballos de mellora do campo de fútbol de Conxo que será de herba artificial. En total, o investimento será de 500.000 euros. Ademais, abriuse o prazo de renovación das concesións das 37 hortas municipais de Fontiñas. En canto rural, aprobouse a substitución da rede de saneamento de Bornais no Eixo, obras que se van a executar con 150.000 euros do programa pós da deputación. Por último, deu luz verde o novo servizo de mantemento e reparación de monumentos da zona histórica. Esta mañá, a EGAP, a Escola Galega de Administración Pública, a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado organizou a xornada A educación non formal e garantía xuvenil desde o ámbito local. Con ela, a Xunta quixo presentar diversos programas destinados aos mozos e informar da posta en marcha do programa de garantía xuvenil. E que en día destacou na súa conferencia inaugural a conselleira de Traballo Beatriz Mato, "Para os mozos é moi importante ter outro tipo de formación para engadir no seu currículo". Máis alá das políticas de emprego, e creo que se si cabe, este ano fixemos especial fincapé en algo no que eu estou convencida que é parte do futuro, e ademais estou convencida tamén que é parte do que máis valor vai a ter na redacción dun currículum vitae, que é a participación na educación non formal da nosa eh, mocidade. Creemos firmemente que isto é unha boa ferramenta, participar activamente na sociedade por parte dos mozos, E por eso, dende a Consellería, dende a Dirección Xera das Subdireccións, estamos impulsando todas as políticas que agora poñeremos ao longo desta, desta mañan, pero temos que facer, evidentemente, non só levando adiante os programas, sino poñendo investimento, e, polo tanto, apostamos por incrementar un 25% en xeral todo o que hoxe imos, imos, do que imos falar. Deste xeito, Beatriz Mato explicou o que lles pode aportar aos mozos e mozas realizar actividades complementarias na súa formación. Temos o firme convencemento de que isto estimula a creatividade, que estimula tamén a iniciativa, que estimula tamén, e por que non, que xa o venceñamos un poquinho a área de subentudeca, a área do emprego, o espírito emprendedor dos nosos mozos, estimula tamén a responsabilidade, o traballo en equipo, a toma de decisións, a solidaridade, como decía antes, a tolerancia, en definitiva, valores, conceptos, que cada día máis, estánse a mirar e a valorar nas entrevistas de traballo por parte das empresas. Gale Europa ou Deseñando o teu futuro son algúns dos programas xuvenís que se promoven dende os concellos. O 8 de marzo, este domingo, celebrase o Día Internacional da Muller. Como é tradicional, o Concello fará unha homenaxe a tres mulleres de Compostela en recoñecemento a súa trasectoria humana, persoal e laboral. Desta de vez as galardoadas son Ruth Gómez, directora da Escola Camilo José Cela do Hospital Clínico, Esperanza Castro da Froitería Entre Naranjos e Dorinda Pedreira, unha das centenarias de Compostela. Eh, resentou unha pensión para estudantes o que lle permitiu sacar adiante cinco fillos tras quedar viúva aos 47 anos. Recentemente tive na oportunidade de visitarla na súa casa no barrio de Fontiñas, precisamente con motivo de de su eh e eh, facer con ela un percorrido polas súas lembranzas que aínda ten moi vividas. Para min representa eh, a tantas mulleres composteláns, heroínas anónimas que, como ela, souberon dar exemplo de traballo e de esforzo anegado negado ante pois unha dificultade como é pois quedar viúva aos 47 anos con cinco con cinco fillos especialmente fai tanto tempo. Nos tamén quixemos facer a nosa propia homenaxe ás mulleres preguntando na rúa a que mulleres admiran os compostelans. Admiraré a miña compañeira, non? Que é o máis importante que teño nesta vida. Ahora, a miña naixa falleceu, entonces agora teño que cuidar dela. E estou moi encantado, ademais. As mujeres, hombre, son... non tienen precio y al mirar, mirar, al miro todas. Non me puedo elegir por una, todas son moi buenas, moi trabajadoras. A Rosalía de Castro, por exemplo. ...por lo... ...pues porque era una mujer adiantada para su época. Yo a mi mujer, claro. ¿Y por qué? Porque está longe de fuera de aquí... ...en estos momentos. Me admiro mucho a mi madre. ¿Por qué? Porque sí, porque... ...la madre... ...mi madre es... ...lo principal de mi vida y... ...la quiero un montón y... ...y quiero que esté siempre... ...lo que pueda ser a mi lado y ya... ...si tengo que hacer mi vida la haré y... ...y todo eso. No sé, a mi madre, por ejemplo... E por qué? Pois pues porque é mi madre. Mira qué fácil es. Es que fácil é. Es ahora mesmo non me salen. Hai moitísimas, eu que sei Rosalía de Castro, por exemplo. Bueno, eu admiro a miña nai, eh, bueno, primeiro porque foi que me pariu eh e eh, porque bueno, debemos de un respeto e bueno, para min eh, é a muller que mais, que máis admiro. Ademais, o domingo a Praza do Brado irá acollera un acto institucional no que se dará a coñecer un mural cas fotos que se recolleron grazas a campaña Mulleres Todas Somos Protagonistas. A través desa iniciativa, os cidadáns mandaron as súas fotos cas mulleres as que quixeron facerlle unha homenaxe. O evento contará ca actriz compostela Nerea Barros como madriña. Ramón María del Vallinclán permanecía nesta mañá soleada en Santiago, como sempre, sentado no seu banco da Alameda. Pero hoxe foi unha xornada especial e así quedou constancia cun pequeno cambio na figura do escritor. Esta bufanda vermella, Trátase dun acto simbólico que ven realizando o Museo Fundación Eugenio Granel dende o ano 2007, conmemorando así o regreso real e simbólico de Vallinclán a Compostela e a Galicia, a súa terra de orixe. nesta homenaxe participaron o director do Museo Vallinclán na Pobra do Caramiñal, Antonio González Millán, Xoan Xosea Bella, patrono da Asociación de Amigos deste museo, Mercedes Rosón e Eduardo López Baliña por parte da Fundación Granel e a Concelleira de Cultura. María Antón. Para el Concello de Santiago, pues es, un, es un honor y un, y, un, eh, y un placer estar aquí participando de una iniciativa de la Fundación Granel, de la cual somos patronos, pero también como Concello en sí mismo, porque realmente para el Concello es un lujo contar entre sus vecinos de figuras tan, tan, tan universales como Ramón María del Valle Inclán. No olvidamos que el año que viene se cumplen 80 años de su muerte en esta ciudad y para ello vamos a tener un compromiso. sobre o cual ya estamos trabajando para ensalzar, para dar más reconocimiento, si cabe, a su figura. A lista do BNG encabezada por Rubén Cela de cara a eleccións municipais está formada por membros do partido e por veciñanza llea o bloque. Isto foi posible grazas a un proceso no que os cidadáns puideron aportar as súas ideas e conformar esa lista. Xa hai tres meses que quedaba aprobado o primeiro tramo da candidatura, con, ademais de Cela, Goretti San Martín, Rafael Vilar, Concha de la Fuente e Calvelo, entre outros. Agora veuse a completar esa lista que pecha a actual concelleira Elvira Cienfuegos na Asamblea de Onte, celebrada na Facultade de Filosofía, ademais de aprobar a candidatura, expuxeronse os métodos para participar na elaboración do programa electoral e debateronse temas de actualidade local. Ademais, anunciouse que a campaña será de proximidade ca Estrategia dos Cafés para Cinco, onde os candidatos conversarán con pequenos grupos de persoas para intercambiar ideas sobre o futuro da cidade. E isto foi o máis destacado desta semana. saben que sempre recollemos as novas máis importantes que imos emitindo cada día no noso informativo diario. Volveremos a próxima fin de semana para darlles conta das últimas novidades. Graciñas por atendernos e que teñan boa semana.